Bo día. Tócanos falar sobre arte no século XVIII tanto en España como en Galicia. Como xa vimos no capítulo anterior, cando falábamos de arte en xeral en Europa, o rococó en España non petou, e en Galicia, pois menos. Hai moi poucos edificios rococós, como xa vimos o Palacio de Marqués de Dos Aguas en Valencia, e as decoracións de algúns palacios ou palacios reais, pero non moito máis. Era un arte pois francés, alemán, e o que sí que triunfou en España pois foi o barroco, un barroco tardío do século XVIII, e a súa variante nacional, que foi o churrigueresco, que o término ese churrigueresco ven da familia Churriguera, dos máis coñecidos, Alberto de Churriguera, o José Nicolás de Churriguera, o José Benito de Churriguera, perdón, que foron, pois, era un barroco pois moi recargado, foron eles os principais expoñentes de ese estilo. Este barroco, como vos pon aquí, chámaselle o barroco tardío, o barroco serodio. Tamén pertenece a este estilo pois un galego, Fernando de Casas Novoa, que foi o autor, entre outras cousas, da fachada do obradoiro da Catedral de Santiago. Algúnas obras, por exemplo, aquí temos fala aquí de Churriguera e de García de Quiñones. De Churriguera, pois vemos aquí a Plaza Mayor de Salamanca, e de Alberto de Churriguera. Temos tamén un edificio moi característico do churrigueresco do barroco tardío en Madrid, o antigo Hospicio de Madrid de Pedro Rivera, como se chama, de Casas Novoa, pois temos aquí no propio libro a fachada do obradoiro da Catedral de Santiago, que o veremos dentro do barroco galego. Falamos tamén aquí de García de Quiñones, que García de Quiñones foi autor sobre todo de casas consistoriais, de casas consistoriais, sobre todo destaca a casa consistorial que está na Plaza Mayor de Salamanca, o Concello de Salamanca, que o resto é obra de Alberto de Churriguera. Tamén se traballaron, houve unha arquitectura moi importante, sobre todo nas residencias dos monarcas, as residencias, os pazos dos monarcas, os palacios reais. A parte do palacio que xa vimos, o Palacio Real de Madrid, pois que a nova dinastía construíronse unha serie de palacios ao redor de Madrid, como a Granja de San Ildefonso, na provincia de Segovia, que temos aí pois unha foto deste palacio, ou Río Frío, Aranjuez, etc. Unha serie de palacios que fixeron pola Sierra Madrileña para ir a descansar a familia real. Despois do barroco, na segunda metade, pois estableceuse un gusto máis académico que viña imposto pola Academia de Bellas Artes de San Fernando, baseado máis, como víamos tamén en Europa, en buscar unha estética clásica, en retrotraernos non xa ao Renacemento, sino en retrotraernos a Grecia e a Roma, buscando os elementos clásicos. Como arquitectos desta época, pois destaca sobre todo Juan de Villanueva, pois o autor de obras como o Museo do Prado de Madrid, que en principio iba a ser un museo de ciencias naturais, temos aquí algunha obra máis tamén coñecida como o Observatorio Astronómico, tamén de Villanueva, que está tamén en Madrid, este Juan de Villanueva. Que máis iba a comentar? Tamén outro moi coñecido foi Ventura Rodríguez, que non lo cita aí. Ventura Rodríguez, entre outras cousas, foi autor da fachada da Catedral de Pamplona. Moitas catedrais en España quedaran catedrais románicas como a de Pamplona ou a de Lugo, estaban sin fachada.
a fachada estaba moi deteriorada. E en esta época, pois, fixéronse fachadas fachadas barrocas para fachadas neoclásicas para catedrais románicas, como podían ser a de Lugo ou a de Pamplona. De Pamplona, obra de Ventura Rodríguez, e a de Lugo, que tamén a temos por aquí, tamén pertenece ao neoclasicismo, inda que unha parte importante da fachada, as torres foronse completando, e a parte de arriba ainda son de Nemesio Cobreros do século XX. Pero esta fachada, unha parte importante, foi construída e diseñada por un enxeñero militar francés que traballaba en España, que era Carlos de Lemaur. Bueno, esta a fachada da Catedral de Lugo que todos coñecemos. Vemos o estilo neoclásico clarísimo, os elementos. Aquí vedes unhas columnas de arte composto entre xónico e corintio, e vemos pois, un frontón típico, os elementos típicos da arquitectura clásica. Vale. Bueno, pois, como comentábamos, os elementos, os arquitectos máis destacados, pois temos a Ventura Rodríguez e Juan de Villanueva. Bueno, temos aí citamos outras obras do neoclasicismo. En cuanto a escultura, pois tamén, bueno, houve bastantes escultores en esta época. Hai que citar a Mia Campeni, con unha obra súa. Imos a pasar a Galicia. En Galicia, o barroco foi unha época moi importante. E destacou tamén, como vos cita aí ao final, en Galicia hai unha pedra que se utilizou, foi o granito. E o granito non permite facer moita filigrana, moi decorativa. Entonces apareceu un barroco característico, que é o que se chama o barroco de placas. O barroco de placas probablemente foi o elemento, o exemplo máis claro é Santa Clara de Santiago, que temos aquí. Vedes aquí pois, unha serie de placas que non son elementos decorativos, pero sin moita decoración, sin moita filigrana, como estes outros que víamos aí, porque o granito non permite ese tipo de filigrana. Vale, volvemos ao libro. Bueno, outras, o que xa citamos, a obra máis importante, característica, como decíamos, era a fachada do obradoiro da Catedral de Santiago, que tamén se tratou dunha catedral románica de darlle unha nova fachada. En este caso foi unha fachada barroca de Fernando de Casas Novoa. Casas Novoa tamén traballou en Lugo, e hai dúas obras moi importantes súas na Catedral de Lugo, que, por un lado, é o claustro da catedral, que se algún día entra de sabelo é moi chulo, de Fernando de Casas Novoa, e tamén a capela da Virxen dos Ollos Grandes. Toda esta decoración escultórica tamén é obra de Fernando de Casas Novoa, pertenecente ao estilo barroco. Entre a arquitectura civil tamén temos en Lugo un bon exemplo, que é a Casa Consistorial, que tamén é un exemplo de arquitectura barroca do século XVIII, a primeira mitade do século XVIII. Ben, polo que respecta ao neoclasicismo, pois en Galicia probablemente o exemplo máis coñecido sea o Pazo de Raxoi, que é obra deste mismo arquitecto que o enxeñeiro francés que falábamos para a fachada da Catedral de Lugo, que era Carlos de Lemaur. Vale. E con ter así esta pequena idea de estas cousas e, bueno, saber distinguir un pouco o neoclásico, que se distingue normalmente por estes frontóns, por os elementos da arquitectura clásica, as columnas ou piares que temos aquí, despois pois, o entabuamento con arquitrabe, friso, cornixa, o frontón con decoración, bueno, todo recordando un pouco a arquitectura clásica. Isto pois, é o que se chama, que se coñece como arte neoclásico, que floreceu tanto en España como en Galicia como en Europa na segunda mitade do século XVIII.
E con esto, pues rematamos este tema.